Señora Pontón, mire vostede, a atención á saúde mental constitúe unha prioridade para o Servizo Galego de Saúde. Así detallante yo digo, así detallante lo podo decir. E digo yo con partitura, non de oída. Afirmo yo baseándome na evidencia, nos feitos, e vou a darllos, voulle dar os datos que vostede nos solicita e algún outro. Non vou afondar en aspectos estratégicos, porque aí están e son suficientemente coñecidos nesta Cámara, pois a Estrategia Sergas 2014, o Plan Marco Sociosanitario que foi aprobado no ano 2013, no que a saúde mental ocupa un lugar absolutamente preferente, pasando polo proxecto NISE, dirixido a loitar contra o estigma da enfermidade mental. De todos eles, como lle decía, xa temos dado cumprida resposta. Fala vostede de desmantelamento. Voulle facer unha relación simple, somera, daqueles dispositivos e recursos máis alentables que se teñen posto en marcha nos últimos anos, entre os que compre destacar a Unidade de Hospitalización Psiquiátrica Infanto-Xuvenil, aberta no Hospital Clínico de Santiago e de referencia para toda Galicia. Podo decirlle tamén, por exemplo, a apertura dos hospitais de día psiquiátricos de Ferrol e de Pontevedra, a Unidade de Agudos do Hospital Universitario Lucas Augusti, ou a Unidade de Desordes do Comportamento Alimentario do Hospital Médico Cirúrxico de Conxo, precisamente unha unidade que ata agora estaba no hospital psiquiátrico nunhas condicións manifestamente mellorables. Como pode comprobar, son estructuras asistenciais de suma importancia en distintos ámbitos, pero sin algún terreo no ámbito da asistencia á saúde mental. Temos posto máis empeño e máis compromiso, créame vostede, en a área de rehabilitación psiquiátrica. E voulle dar tamén datos. Ese impulso, dende logo, podo decirlle que o noso xuicio ten proporcionado un salto de calidade de varias décadas. Así, o peche dos antigos manicomios de Toén e de Castro Ribeiras de Lea e a reubicación destes pacientes en Piñor e en Calde, respectivamente, viñeron dignificar a atención a este tipo de pacientes. Convido a que o contraste. No Hospital Psiquiátrico de Conxo tense procedido exactamente de igual xeito e co mesmo obxectivo. Teñense aberto 2 unidades de rehabilitación psiquiátrica completamente renovadas e acordes cos tempos e coas necesidades. Todo este proceso, efectivamente, ven precedido dun pormenorizado estudo elaborado polos profesionais acerca das necesidades específicas de todos e cada un destes pacientes ingresados neste tipo de unidades. Este estudo deu como resultado a detección dun significativo número de ingresados con patoloxía mental crónica estabilizada, nos que a rehabilitación, dende o punto de vista sanitario, estaba completamente esgotada, e cuxas necesidades eran fundamentalmente sociais e nos que a súa maioría, a súa situación de institucionalización, impedía calquera posibilidade de reintegración en domicilio. Avaliáronse para cada un dos pacientes o seu grado de dependencia e a súa capacidade funcional e aplicáronse idénticos criterios que para calquera outra persoa en situación de dependencia. Para operativizar este proceso, asinouse un convenio coa Consellería de Traballo e Benestar que tivo e ten por obxectivo explícito garantir a asistencia coordenada a aquelas persoas que padecendo un trastorno mental de duración prolongada e curso crónico e estable son subsidiarios de coidados en centros residenciais de promoción da autonomía ou atención á dependencia, axustados ás súas necesidades psicosociais actuais, delimitándose no mesmo as responsabilidades que cada consellería asume no seu ámbito concreto de competencias. Pedíame vostede datos, pois voullos dar. O número de persoas que teñen causado alta no Hospital Psiquiátrico de Conxo dende o ano 2009 é de 79 persoas, repartidas anualmente como segue: 7 no ano 2009, 16 no ano 2010, 30 no ano 2011, 15 no ano 2012, 7 no ano 2013 e 4 no que levamos do ano 2014. Destas 79 persoas, señora Pontón, 62, a inmensa maioría, foron remetidas a centros residenciais. 16 a centros concertados, axeitados para este tipo de situacións, e 2 a residencias de FEAFES. Paralelamente a esta reducción de enfermos residenciais, teñense realizado outras accións estructurais e organizativas que permiten dispoñer de recursos alternativos suficientes.
Así, no caso concreto de Oxi de Santiago, creouse un equipo comunitario de continuidade de cuidados e unha unidade de hospitalización domiciliaria para pacientes de saúde mental. A maiores, teñense incrementado as prazas residenciais concertadas con FEAFES. FEAFES é a Confederación Española de Agrupacións de Familiares e Persoas con Enfermidade Mental. Nun 42%, pasando de 80 en 2009 a 114 en 2013. Teñense incrementado as prazas en pisos protegidos, onde se pasou de 173 en 2009 a 192 en 2013, o que representa un incremento do 11%. E non menos importante é o número de prazas que se teñen incrementado en centros de rehabilitación psicosocial e laboral, que no conxunto de Galicia teñen aumentado un 10% ao pasar de 819 en 2009 a 904 en 2013. Quería datos aquí os ten. Pregunta vostede pola creación de unidades de rehabilitación en Coruña e Ferrol. Pois ben, confírmolle que non está previsto polo momento a creación de novas unidades de rehabilitación nestas dúas cidades. Dispoñemos da estructura física, dos profesionais necesarios, da experiencia acumulada neles para facer esta atención con todas as garantías no Hospital Psiquiátrico de Conxo. Este seguirá a manter a súa función de centro de referencia en idénticas e igualitarias condicións de equidade e de accesibilidade ás que actualmente posúe. Pero é máis, a fin de operativizar o seu funcionamento e garantir que actúe efectivamente como un centro de referencia, tense constituído unha Comisión Central Técnica de Ingresos, na que participan os xefes de servicio de psiquiatría das 3 áreas correspondentes que drenan pacientes a este centro e coordinadas pola Xefatura de Servizo de Saúde Mental dependente da Dirección de Asistencia Sanitaria do Servizo Galego de Saúde. A súa misión é velar pola homoxeneidade nos criterios de ingreso e aplicación estricta dos protocolos a tal fin. Como podo comprobar, e retomo as miñas palabras iniciais ao inicio desta intervención, a saúde mental é unha prioridade para este goberno. Así o demostran as accións, os feitos, os datos e non os xuizos de valor, efectivamente. Señoría, o Hospital Psiquiátrico de Conxo remóntase ao ano 1885, cando naceu como centro no que recluir aos alienados e apartalos da sociedade, son palabras da época. Son moitas as causas que ao longo dos anos que transcorreron da cabalo destes 3 séculos teñen mudado, afortunadamente. Pero probablemente non sexa ata este momento no que se estea a dar por concluída a inacabada reforma psiquiátrica iniciada nos anos 70 da que vostede falaba. Vaya rematando, señor Rubial. Remato xa, Presidenta. E que tiña como bases, lembro yo, a ambulatorización da asistencia, a integración da atención á saúde mental na rede asistencial xeral e tamén garantir os dereitos dos enfermos mentais. Ubicar os pacientes, tamén os psiquiátricos, no lugar máis axeitado para garantir o seu benestar e dar cumprimento ás súas necesidades é máis que un compromiso, unha obriga da que non imos desistir. Máis nada e moitas grazas. Moitas gracias, señor Rubial. Señora Pontón, ten vostede a palabra.